boa noite, señoras e señores, benvidos, benvidas un venres máis ás Pontes. Unhas Pontes no que imos comezar neste caso falando desa licitación do proxecto de recuperación do Parque Toxo Verde, unha iniciativa na que se van investir case 1,6 millóns de euros, non só para a restauración da Rotopala, senón tamén para a posta en funcionamento de diferentes sendas nas que se recolla o pasado mineiro da nosa vila. Tras a publicación da adxudicación definitiva do Programa de Axudas do Instituto de Transición Xusta para infraestructuras municipais ambientais, sociais e dixitais en municipios afectados pola transición enerxética, As Pontes xa conta cos fondos suficientes para poder acometer o proxecto de recuperación da Rotopala e o acondicionamento do seu entorno e dar vida así ao Museo da Minería ao aire libre Toxo Verde. De feito, a pasada semana, a Xunta de Goberno Local aprobaba o expediente de licitación deste proxecto, no que se van a investir 1.553.053 euros e que implicará actuar nunha superficie de 155.000 metros cadrados cun prazo de execución de 12 meses. O proxecto contará con 3 actuacións principais e que van dende a recuperación e restauración da Rotopala e diferentes máquinas procedentes da mina, que van ser ubicadas en distintos puntos deste paseo, a rexeneración e limpeza dos terreos degradados e a plantación de vexetación autóctona, ademais do acondicionamento de sendas de paseo e a colocación de mobiliario urbano e paneis informativos, dotados estes cunhas pantallas LED alimentadas por enerxía solar. Finalmente, a contorna da excavadora acoutarase cunha baranda de madeira e colocarase a sinalización de seguridade necesaria. E máis cousas porque Endesa ten previsto trasladar o seu laboratorio ás antigas instalacións do Economato. Polo momento están á espera da licencia de obra, aínda que o seu obxectivo é iniciar os traballos de recuperación deste espazo a finais de ano para a súa posta en marcha xa no 2026. Endesa reubicará nas antigas dependencias do Economato das Veigas o seu laboratorio central e que neste momento se atopa nas dependencias da central térmica. Segundo anunciou a compañía, este traslado vai implicar unha inversión de 1,5 millón de euros cos que se pretende rehabilitar o edificio comercial de case 1.500 metros cadrados de superficie útil entre as dúas plantas. Estas novas instalacións acollerán o Centro Tecnolóxico que neste momento dá soporte técnico a todas as unidades de produción da eléctrica renovables e convencionais e que o traballo que se realiza nestas instalacións vai dende a análise da calidade da auga e a súa seguridade, a estudos sobre xeración eléctrica, procesos ambientais ou metalurxia, entre outros. Procesos que serven como base técnica para a xestión de reclamacións a tecnólogos e aseguradoras, para a avaliación e mellora de procesos industriais e tamén para a xustificación técnica de inversións. Con respecto ao inicio das obras, neste momento estáse a agardar pola licenza municipal de obra coa fin de iniciar traballos en outono e xa no verán do ano que ven contar con este inmoble en funcionamento. Cambiamos de asunto porque a comunidade educativa do Instituto Moncho Valcarce saía á rúa na xornada do pasado mércores para reclamar da Xunta de Galicia que inicie os traballos de mellora non só do seu pabillón polideportivo, senón tamén do edificio educativo. De feito, ao longo destes últimos anos, precisamente mestres, estudantes e pais e nais de alumnos e alumnas denunciaban as malas condicións destes espazos. A comunidade educativa do Instituto Moncho Valcarce protagonizou o pasado mércores unha nova protesta coa fin de demandar á Xunta de Galicia a posta en marcha dun plan de mellora estrutural tanto do centro educativo como do seu pabillón. Estudantes, mestres, pais e nais de alumnos, veciños e veciñas e representantes das diferentes AMPAs pontesas, xunto coa de Educación Tania Pardo, participaron nunha concentración ás portas do centro e na que reclamaron á Consellería de Educación que actúe ante o mal estado e as continuas deficiencias que acumulan non só o pabillón, senón tamén as estadías do edificio escolar, o que vai condicionando durante os meses, sobre todo do inverno, as actividades deportivas e educativas que ali se desenvolven. Tal e como explicaron dende a AMPA, hai anos que veñen reclamando melloras para un edificio que está a piques de alcanzar as 4 décadas de actividade e que apenas foi obxecto de melloras nese tempo. O seu xuízo é urxente que a Xunta acometa unha actuación integral tanto nos edificios educativos como no polideportivo, onde as humidades, as charqueiras e o mofo son constantes, o que se suma un mal aillamento térmico ou un sistema de calefacción obsoleto, deficiencias que poñen en perigo a saúde de mestres e de estudantes. Ante esta situación, dende a comunidade educativa reclaman ao Goberno autonómico que planifique e orzamente coa maior celeridade posible os traballos para mellorar a cuberta do pabillón deportivo, o aillamento térmico e tamén os sistemas de iluminación e calefacción. Ímonos agora ata o barrio da Fraga, que vai estar do máis concorrido ao longo desta fin de semana. De feito, unha das actividades que ali se van desenvolver mañá mesmo será a primeira edición do Mercafoco, un pequeno, neste caso, mercado municipal onde se van a aglutinar distintos establecementos locais.
As Pontes estrea mañá nova convocatoria comercial dirixida precisamente a impulsar estes establecementos de proximidade e que son parte fundamental da nosa economía. Baixo o nome de Mercazoco, a Concellería de Comercio e a Asociación de Comerciantes Hostaleiros e Empresarios das Pontes Coempo van reunir na pista coberta da Fraga un nutrido grupo de comerciantes locais de diferentes sectores e que porán á venda os seus interesantes produtos aproveitando a gran afluencia de público á Romaría das Merendas e tamén o primeiro encontro de parilleiras da Xanela. Unha vintena de estabelecementos van tomar parte nesta convocatoria, abrindo as portas entre as 10:30 e as 2 da tarde e de 4 a 7, coa fin de dar vida a un escaparate da diversidade e calidade da oferta comercial pontesa, en o que as persoas visitantes poderán atopar propostas de moda, calzado, complementos, agasallos, decoración ou artesanía. E que, tal e como apunta Elena López, a proposta busca dinamizar o comercio de proximidade, un sector que destaca por ofrecer atención personalizada, servizo posvenda de calidade, flexibilidade e un compromiso directo coa veciñanza, coa economía local e coa xeración de emprego. Ademais de facernos con diferentes artigos de extraordinaria calidade e prezo, durante Mercazoco tamén se porán en xogo rascas con ata 600 euros en premios a gastar durante o propio mercado e o que se vai sumar o sorteo de 2 cestas de merenda da campaña Turismo as Pontes ategadas de saborosos produtos locais. E de Mercazoco a campaña Quero o teu mercado, que o pasado sábado volvía a aterrar, neste caso, na Praza de Abastos Pontesa. A iniciativa ten como obxectivo poñer en valor estes espazos comerciais e por riba con premio asegurado para a súa clientela. As gañadoras da campaña Quero o teu mercado xa están a desfrutar dos seus merecidos agasallos. E que María José Rodríguez e Fina Balsapico recibían hai uns días da man da Elena López as 2 cestas de merenda que o Departamento de Hostalería e Comercio sorteaba a pasada semana, coincidindo coa iniciativa comercial dirixida a dar visibilidade ás prazas de abastos. As 2 afortunadas recibiron o pasado venres unha fermosa cesta completamente equipada con menaxe para sair un día de merenda, en a que tamén se incluíron un suadoiro promocional, varias publicacións ambientadas na nosa vila e diferentes produtos do mercado municipal, e que precisamente un dos agasallos máis atractivos deste sorteo foi o poder levar para a casa saboroso produto fresco como peixe, embutidos ou carne da mellor calidade. Esta é a segunda ocasión na que o Departamento de Turismo aposta por fomentar este tipo de sorteos, coa fin de dar a coñecer as bondades gastronómicas da nosa vila. Unha iniciativa que xa na súa primeira edición, neste caso mediante as redes sociais, lograba unha alta participación e que, tal e como explicaron neste departamento, vai sumar en vindeiras datas novos sorteos. Máis asuntos porque a empresa Insaprint afincada no polígono de Penapurreira vende a anunciar que vai poñer en marcha un novo expediente de regulación de emprego. Unha medida que chega algo máis dun ano despois dun ERE previo en o que despedían a máis dun cento de traballadores e traballadoras. A dirección de Insaprint As Pontes vende presentar ao Comité de Empresa a notificación de inicio inminente dun procedemento de despedimento colectivo. Segundo a explicación ofrecida pola dirección da factoría fincada en Penapurreira, esta medida obedece a causas económicas e produtivas, aínda que non puntualizou nin a data na que se vai poñer en marcha, nin a cifra de traballadores e traballadoras que se van ver afectados dos 107 que a día de hoxe forman o plantel de empregados. Polo momento, a única información clara por parte da empresa é que o luns da vindeira semana está previsto que arrinque un período de consultas, data na que os traballadores e traballadoras da factoría van iniciar unha folga indefinida tras o respaldo unánime da Asamblea de Traballadores da Imprenta. Neste senso, dende o Comité da Factoría denuncian que a empresa está actuando de mala fe, xa que hai 15 meses aplicaba un expediente de regulación de emprego que supuxo o despedimento de 120 persoas, a cambio de poñer en marcha un plan de viabilidade que garantiría a actividade e o emprego ata decembro de 2026, unha situación que tras este anuncio non se vai facer efectiva. Tamén toca visitar Goende porque precisamente grazas á Casa do Mel de Goente tivemos aquí na nosa vila unha nova edición das xornadas de veterinarios dedicados ao mundo apícola Vespa 2025. Oitava convocatoria desta cita divulgativa que lograba reunir a veterinarios especialistas no mundo apícola de todo o país. A Asociación de Veterinarios Especialistas en Sanidade e Produción Apícola, a Vespa, escolleu este ano As Pontes como escenario das súas 8ª xornadas técnicas a Vespa 2025. Coa organización do veterinario e apicultor Javier Fontaíña e o respaldo da Casa do Mel de Goente, profesionais apícolas e veterinarios de todo o país participaron en distintas conferencias e debates nas que se abordaron os principais retos e avances no sector. De feito, sobre a mesa puxéronse temas como o control de enfermidades como a varroa, o impacto da velutina ou o cambio climático, o que se sumaron outro tipo de actividades como unha cata de meles, unha degustación de queixos e tamén de produtos da comarca. Expertos da talla do científico Daniel García, os veterinarios Fernando Riaza, Egoitz Galarza e Esther Ordóñez ou a catedrática Carmen Geseijo, xunto co presidente da Casa do Mel, Manuel Ferreira, disertaron sobre a inmunoloxía nas abellas, a importancia da orixe na valorización do mel ou os desafíos actuais do sector.
Xa para domingo na Casa do Mel organizouse unha xornada velleira para apicultores da comarca en a que houbo unha parte formativa sobre a mellora xenética da abella negra ibérica e a importancia do proceso de selección e unha xornada máis práctica na que os asistentes puideron participar nunha demostración de inseminación de abellas raíña. E seguimos porque esta fin de semana As Pontes volverá a ser tomada polas autocaravanas, terceira convocatoria da concentración anual da Federación Galega de Autocaravanistas que volve ter As Pontes como escenario. Ao longo da fin de semana, os participantes poderán desfrutar dun amplo programa de actividades. As Pontes volverá a estar tomada esta fin de semana polas autocaravanas da manda terceira edición da concentración da Asociación Galega de Autocaravanistas. O evento, que arrancaba esta tarde coa chegada dos primeiros participantes ao lago, conta co respaldo do Concello das Pontes, mediante a área de turismo que dirixe Helena López, e volve converter a nosa vila nun punto de referencia autonómico deste tipo de turismo. O grosso do programa será na xornada de mañá, porque ás 9 os autocaravanistas van poder participar nunha roita pola senda da memoria e dende as 10:30 nunha segunda saída pola senda Calvo Sotelo. Entre as 12 e as 2 da tarde, no propio lago, contarán cunha furgoneta da campaña Galicia Sabe Amar, con diferentes petiscos con marisco e peixe galego como protagonistas, e xa ás 2:30 terán un xantar de confraternidade na carpa que vai quedar instalada no lago, e que tamén incluirá animación para os máis pequenos, con actividades dirixidas polo espazo infantil Picariños. Dende as 5:30 teremos unha nova saída pola senda Calvo Sotelo, e dende as 9 unha cea baile na que tamén se sortearán agasallos entre os participantes. Xa para o domingo, a programación incluirá unha visita á feira quincenal e dende as 11 no lobby está previsto que se celebre unha mesa redonda sobre turismo en autocaravana. O seu remate dará comezo un xantar novamente na carpa do Lago das Pontes, co que se porá punto final a esta intensa fin de semana. E ademais desta cita coas autocaravanas, tamén no Polideportivo Municipal vaise celebrar o primeiro encontro de palillos organizado dende a Asociación de Discapacitados Activos A Xanela. O obxectivo poñer en valor a arte do palillado e por riba coa colabora do colectivo Puntadas con Agarimo. Mañá As Pontes vai acoller a primeira edición do Encontro de Palillos a Xanela. A actividade, que se vai desenvolver durante toda a xornada no pabillón da Fraga, botará a andar ás 10:30 coa recepción das persoas participantes. A esa mesma hora, e ata 1:30 da tarde, permanecerá aberta ao público a demostración de palillado e a exposición de traballos dos e das participantes. O acto oficial de inauguración está programado para as 11:30 e tamén se vai incluir un alto na xornada para un xantar no que tomarán parte todos os inscritos. A cita tamén incluirá a colaboración do colectivo Puntadas con Agarimo, que mañá entre as 12 e as 2 e de 4 a 7 da tarde vai protagonizar unha sesión de tecido colectivo, aproveitando a celebración do Día Internacional do Tecer na Rúa. O programa completarase na sesión de tarde, co sorteo de agasallos entre os presentes, cunha exposición realizada polos socios e usuarios da Xanela que leva por título Tocados e Plantas, e incluso cun obradoiro de palillado que vai estar dirixido por Ketty Álvarez, Laude Díaz e Teresa Pérez. A isto hai que sumar 2 visitas guiadas ao lago e ao centro de reinterpretación da mina dende as 11 menos cuarto e ás 12:15 da mañá para que os visitantes poidan tamén coñecer o entorno natural pontés e o seu pasado mineiro. Con respecto á clausura, está programada para as 7 da tarde. E mala que aínda faltan un mes para que cheguen as festas do Carme, xa coñecemos algúns dos detalles do programa de actividades do que poderemos desfrutar ao longo do mes de xullo. Unha das actuacións estelares será o musical dedicado a Mecano, Hija de la Luna. As Pontes abrirá a programación oficial dos seus festexos da man dos temas dunha das formacións do pop nacional máis exitosas dos anos 80 e 90, como é Mecano, e que o venres 18 de xullo, tras a celebración do pregón, tocará desfrutar a ritmo de pezas de sobra coñecidas como Cruz de Navajas, Aidalai, Mujer contra Mujer ou No hai marcha en Nova York. A Concellería de Cultura apostou este ano pola banda Hija de la Luna, liderada pola solista Robin Torres, en a que se fai un amplo percorrido polos temas máis emblemáticos do trío formado por Ana Torroja e os irmáns José María e Nacho Cano. Luna quiere ser madre y no encuentras querer que te haga mujer. Dime, luna de plata, ¿qué pretendes hacer con un niño de piel? Hijo de la luna. De padre canela nació un niño, blanco como el lomo de un niño, con los ojos grises en vez de aceituna, no el vino de luna. Maldita su estampa, es de hijos de un payo y yo no me lo callo.
la luna. O concerto, que será gratuito, está programado para as 10 da noite e no mesmo non van faltar pezas como Un año más, Una rosa es una rosa, Barco a Venus ou Me cuesta tanto olvidarte, o que vai dar lugar a que esta convocatoria sexa un dos grandes atractivos da ampla programación musical que vai protagonizar as festas en honra á Virxe do Carme. Seguimos a falar de música porque a Escola da Banda Cultural e Recreativa celebraba ao longo destes últimos días as súas tradicionais audicións de fin de trimestre. A semana non faltaba o concerto de fin de curso protagonizado polos alumnos e alumnas da banda xuvenil e tamén das modalidades máis novas. A Escola de Música da Banda Cultural e Recreativa pechou oficialmente o pasado sábado o curso 24-25. Foi demanda unha auténtica festa e que Verbena foi o título dun festival que ateigou o Auditorio Municipal a Lobi de pezas de sobra coñecidas e que son do máis populares nos campos das festas de toda Galicia. Nenos e nenas de todas as unidades formativas e de todas as especialidades deron vida a un concerto que arrincaba cos alumnos e alumnas de menor idade, os pequerrechos de música para bebés e o xogo da carrasquiña e tamén os nenos e nenas de iniciación musical. Tamén foi posible desfrutar das interpretacións dos grupos de cámara que fixeron bailar ao público con temas como La Morocha, La bicicleta de Shakira ou a popular Noche entera de Vico. Como fin de festa, chegaba a actuación da banda xuvenil. Baixo a dirección de Tamara Soto, foi posible desfrutar de composicións tan míticas como María Cristina me quiere gobernar ou Madrid City. Pero a marxe desta gran clausura, a pasada semana tamén tivemos a ocasión de ver os progresos dos estudantes das distintas modalidades musicais coas súas audicións de fin de curso e que inauguraron os nenos e nenas de clarinete, trombón e percusión. Pasos siempre suaves y así nunca ser visto.
O día seguinte tomaban o relevo os estudantes de frauta, oboe e piano, que diante de amigos, mestres e compañeiros deron conta dos seus avances. Xa na xornada de venres tocaba un recital máis amplo, cos alumnos e alumnas de saxo, trompa, bombardino e clarinete. En resumo, unha semana do máis musical e atarefada, coa que non só estudantes, senón tamén corpo docente, despedían ata o vindeiro setembro a actividade na escola, e que se vai retomar de seguro coas mesmas ganas e forza tras o merecido descanso de verán. Seguimos a falar de música, iso sí, cambiamos neste caso de xénero porque mañá a Fraga de Dona Rita vai volver a estar tomada polas gaitas e polas pandeiretas. Nova convocatoria da Romaría das Merendas, organizada polo colectivo de gaiteiros das Pontes e que arrancará 1 da tarde. Poucas horas quedan xa para que a Fraga de Dona Rita se volva a vestir de festa damando unha nova edición da Romaría das Merendas. E que mañá, durante toda a xornada, volveremos contar cunha homenaxe a nosa tradición e a nosa música, damando unha desas xuntanzas típicas dos nosos avós en os que o baile, a boa comida e o son de gaitas e pandeiretas volverán a ser protagonistas. O colectivo de gaiteiros das Pontes ponse a fronte un ano máis, neste caso, da organización desta festa que repite a ambientación nos anos 50 e de aí que os romeiros deberán asistir con roupa e traxes típicos da época. O igual que en citas anteriores, cada grupo deberá levar o seu xantar e a xornada incluirá a sesión vermú de 1 a 3 da tarde, co acompañamento musical dos grupos A Xouxere de Roupar, os naroneses Vai Rañalameu e a charanga Benofán de Calo. Xa ás 3 cada grupo desfrutará do seu xantar e dende as 6 e ata a noite, nova festa tradicional cos grupos Son da Illa, Algarabía, Aquí e Alá, no Cómbaro, Xoseliz e Antía Cabeiro, Traspés, Petricor e os Silabias. Como fin de festa, nada mellor que unha foliada tradicional aberta a todos os participantes e coa que se vai pechar esta atractiva cita xa totalmente consolidada no calendario da primavera pontesa. Do colectivo de gaiteiros ponteses o colectivo Amigos da Madeira, porque tamén despedían a pasada fin de semana o seu curso 2024-2025. Non podía ser de mellor forma, volvían a organizar esas xornadas de portas abertas que volvían contar cun nutrido grupo de visitantes. O arrecendo das labras e das serraduras da madeira natural, o ruxe dos tornos en plena faena ou o característico son dos golpes da maza sobre o cincel volvían ser os protagonistas o pasado sábado grazas a unha nova edición das xornadas de portas abertas do colectivo Amigos da Madeira. E que non hai mellor xeito de despedir o curso que damando unha convocatoria que permitiu a veciños e veciñas de todas as cidades desfrutar dos traballos feitos polos socios e socias do colectivo ao longo destes últimos meses e, de paso, ver en vivo e en directo en que consiste o seu traballo. A asociación, que conta con máis de 70 inscritos, volvía a lograr unha gran afluencia de visitantes tanto veciños como de outros concellos e que quixeron desfrutar das distintas obras mestras que foron deseñando ao longo destes meses de traballo e incluso probar se o seu pode ser nun futuro tamén manexar un torno ou un cincel. Asemade, non só foi posible de ver en acción aos traballadores ou torneiros locais, senón tamén a outros afeccionados a este mundo, como os integrantes do colectivo Virutas de Narón ou os Amigos da Madeira de Ribadeo, e que tamén son uns habituais ano tras ano nesta convocatoria de fin de curso. Entre fermosos xerros, adornos, cuncas ou incluso elementos como reloxos ou plumas, tamén se colaron nesta ocasión unha zona con xogos tradicionais, elaborados por suposto madeira, para a delicia dos máis novos e que puderon xogar con buxainas e trompos artesanais e con diferentes xogos de mesa tamén deseñados por estes artistas.
outro dos epicentros da actividade cultural pontesa da pasada fin de semana tiñámola no Lago das Pontes. Terceira edición das Pontes Ecuestre, con máis de 200 xinetes e amazonas participando nas distintas probas desenvolvidas ao longo da xornada do sábado e onde moitas delas eran puntuables para os campeonatos autonómicos. Éxito rotundo da terceira edición do certame hípico As Pontes Ecuestre, que o pasado sábado volvía a reunir no lago a máis de 200 participantes e dúcias de veciños e visitantes desexosos de desfrutar deste espectáculo. A cita organizada polo Clube Prado Aventura, a Federación Galega de Hípica e o Concello das Pontes non defraudaba, en especial polo gran nivel das probas celebradas, xa que un ano máis os trofeos de salto e andadura volvían ser puntuables para o circuito autonómico destas dúas modalidades. A semade como estrea nesta edición As Pontes sumábase a Liga Hípica Ferrol-Eumerto e que arrancaba o pasado mes de maio coa participación de diferentes clubes das tres comarcas, entre eles o Prado Aventura das Pontes, o Ecual Alma de Ferrol e a Granxa do Souto de Ortigueira. As diferentes probas lograron reunir ao longo de toda a xornada moitos veciños e visitantes no lago, que tamén puideron desfrutar dos bautismos hípicos gratuitos, grazas aos monitores e monitoras de Prado Aventura que se encargaron de iniciar nesta disciplina a todos os que se animaron a subirse ás costas dun cabalo. Con respecto aos premios, na proba de saltos, na altura dun metro, o título pontés foi para Sara Suárez, con rubio, seguida de Julián Aneiros Quintiana, con Gotan Calisto, de Prado Aventura, e Quesu Ollo, con Rayo. Na mentras que na altura de 80 centímetros impoñíase Icía Porto Beceiro con Wakanda, con Emma Mourente con Princesa en segunda posición e Uxía Cebreiros con Just en terceiro lugar. En andadura, na modalidade de potro serrada, gañaba Ceferino Gama con Pitufina Júnior, seguido de Borja Rodríguez con Marbella do Lema e José Antonio Machado con Ariel. Na mentras que en champeada, o primeiro lugar foi para Fara co seu xinete Jonathan Lafuente, seguido de Sergio Rial con Xiomara en segunda posición. En Sutaza 6, os premios foron para Sara Suárez con Mauri, Mayra González con First de Vilabón, Brais Ricardo con Chando con Linda e Alejandro Blanco Pintos con Zapatero. En chapeada de menores de metro e medio, o mellor tempo foi o de José Ameneiros con Valenciano, tralo que quedaba Jonathan Lafuente con Silver e Óscar Castro con Ícaro RF. En as monturas de máis dun 50, gañaba Luis Romaus con Quasimodo, seguido de Jaime Carro con Inelea e Adrián González Souto con Caudillo. Xa na proba de serrada de menos de metro e medio, gañaba Jaime Carro con Spring Hill Britzer, con Darío Casas con Esmeral en segunda posición e Ceferino Gama con Billy Buil en terceiro lugar. En a modalidade de máis de 1,5 impúxose Darío Casas con Dólar, seguido de Kevin López e Gala e Ceferino Gama con Lucky Chef. Da hípica ao fútbol, porque Pobo das Veigas acolleu a pasada fin de semana a 8ª edición do torneo de fútbol 8 Vila de As Pontes, unha iniciativa organizada polo Clube Deportivo As Pontes con máis dunha vintena de equipos que tomaron parte en competicións pre-Benxamín, Benxamín e Alevín. O Clube Deportivo As Pontes volvía a sumar novo éxito deportivo, neste caso da man da 8ª edición do seu torneo Vila das Pontes de Fútbol 8, en a que se deron cita preto de 500 pequenos e pequenas dunha vintena de clubes da provincia e máis dunha trintena de equipos. Gran afluencia non só de futbolistas, senón tamén de público que durante todo o fin de semana visitaba os campos do Pobo das Veigas para desfrutar dos distintos encontros que arrincaron coas fases de grupo en categoría pre-Benxamín e Benxamín o sábado e en Alevín o domingo. En canto aos resultados, en pre-Benxamín o Piringalla impoñíase na final o Clube de Campo A por 2-1 e en Benxamíns o trofeo quedaba nas vitrinas do CD As Pontes, con victoria dos locais ante o Betanzos e cun contundente 5-0 para os locais. En categoría Levín, tensión máxima tras o empate a uns no tempo regulamentario entre o CD As Pontes e o Olímpico de Rutis, polo que todo dependía da tanda de penaltis, onde os visitantes tiveron máis tinos e facían coa victoria no 10º lanzamento. En categoría Biberón non houbo trofeos, pero si unha intensa xornada de exhibición da man dos máis novos e que xa no que ven van entrar en competición oficial. E sen tempo para o descanso, xa mañá arrinca a terceira edición das Pontes Cup en categorías infantil e cadete coa participación de 18 clubes e un total de 28 equipos. O Cedeira, o Arteixo, o Ural, o Sada ou Galicia de Caranza participarán nesta cita que arrincará mañá da man da competición infantil, neste caso coa fase de grupos dende as 9:30 e a final ás 8, e para o domingo queda a competición cadete, tamén con inicio ás 9:30 da fase de grupos e final dende as 7:30 da tarde. De citas da pasada fin de semana a citas deportivas para estes 2 días que temos por diante, porque regresa a vela ao Lago das Pontes da man dunha nova competición, Campeonato Autonómico Galego por equipos en categoría Optimist, e que vai organizar o Clube de Vela Fluvial das Pontes.
O Lago das Pontes volverá a albergar durante a fin de semana unha nova proba autonómica de vela. Neste caso, cheganos a vela o Campeonato de Galicia por equipos en categoría Optimist, en o que xa está confirmada a participación de preto dunha vintena de embarcacións. O Clube de Vela Fluvial das Pontes, a Concellería de Deportes e a propia Federación Galega de Vela volven poñerse a fronte da organización dun campeonato que arrincaba esta mesma tarde coa recepción e rexistro dos equipos participantes. Xa mañá, dende as 11, tenemos a primeira das probas e o domingo no mesmo horario está previsto que se dispute a segunda sesión. A entrega de premios está marcada para as 5:30 da tarde. Pois así rematamos. Como sempre, agradecerles a súa confianza, lembrarles que a información continúa na web aspontes.org e tamén nos servizos informativos de Radio Ome de luns a venres a 1:30 da tarde e que nos volvemos o vindeiro venres, dende as 9:30 da noite, aquí na televisión local das Pontes. Graciñas por acompañarnos e de cá vindeira semana.